Vivimos mergullados. As augas están por riba e por baixo de nós. E aínda que pareza mentira, se nos faltaran as augas, morreríamos afogados. As augas teñen a súa propia vida e unha gran parte da nosa existencia colectiva dedicouse ao longo da historia a dominalas, recollelas, traelas e levalas porque as augas son esenciais para vivir. Da abundancia ou da seca dependeron sempre as nosas regalías e a nosa prosperidade. Madea leva que hoxe estea a auga no corazón de tantos conflitos. A auga, naturalmente, a auga é vida, non? E os ríos aquelas eran abundantes. E as fontes tamén. E, ademais, podíase beber tranquilamente delas porque era fresquiña e non facía mal, como decían. A auga tiña, polo tanto, unha trascendencia enorme. Había regatos, coño. Había os regatos, e ali había fonte da seca, que aquela agua que viña era recollida a un par de kilómetros e conducida hasta ali, había unha fonte pública. Despois había tamén, por exemplo, pois algunhas fontes que se decía de algún santo, a fonte das verrugas, que indo beber a agua ali, e non as verrugas das mans, pois desaparecían. E hai unha fonte tamén ali moi aboigosa, como lles suelen dicir, que ten 2 peitos de muller. Son 2 peitos que botan auga. Un é Santa Margarida e outro é Santa Lucía. A de Santa Margarida cuidaba ben por certas doencias intestinas ou interiores e Santa Lucía curaba da vista. Había fontes públicas e había tamén lavadoiros e había tamén pozos que chaman de familiares. Cando viñamos da escola, xa nos deixaban ali na casa unha tina grande de zinc a máis un balde. E entón, a vir da escola íbamos á fonte con caldeiros, que éramos pequenos, íbamos con caldeiros a carretar agua para encher esa tina a máis o balde. As mulleres eran as que iban cas caldeiras, cos cubos, a coller agua para introducila no interior das casas. Aquela agua utilizábase para todo. Ora, o que era un poquinho máis pudiente, pois xa se daba o lujo de facer o pociño en frente da casa ou ao lado, ou o máis cerca posible. Nosotros teníamos un pozo na huerta, e nosotros íbamos y tirábamos de la roldana o de la cuerda y subía el caldero lleno de agua y se llenaban las... Había en la cocina, había unas calderas, que es la que se llevaba antiguamente. Doa, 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 era costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Si, íbamos por unha botella d'auga, e metíalle loureiro, e metíalle cousas, bendicía, e despois, ese día íbamos todos por unha botella d'auga, e guardábamosla todo o ano, porque se morría calquera había que tirar auga bendita a máis unhas velas. Unhas velas que che vendía o cura. Había que lles comprar ao cura. O cabo de familia levantábase e antes de abrir as portas collía unha pouca agua daquela, un ramo de oliva e bendicía a casa. As entradas todas. E despois iba para as habitacións e asustaba a todo género humano que houbera acostado. Matrimonios e jóvenes, todo o mundo despertaba coa bendición da agua bendita. Bendicían as fincas, bendicían a casa, bendicían os animales que tiñen, bendicían todo. Entón, supoñíase, máxicamente, claro está, que esa bendición que se depositaba co ramalla coa auga, pois sería favorecedora para toda a terra para que a cosecha pois fose abundante, fose boa.
era a crónica da aldea, eran nos lavadeiros normalmente. E además dicían as verdades. A un lavadero común donde podían lavar pues al mismo tiempo 50 mujeres. Se parecía algunha que tiña fama de lingua longa e contaba verdades, algunha procuraba que non estuvera ali a víctima. Tamén do marido, e falaban dos fillos, e falaban de todo. Pero tiñan autonomía, independencia, para poder falar. Nunca me tocou dir, pero as miñas irmás iban, lavaban a roupa, botabanlle primeiro un xabón ou dous e despois puñan ao clareo. Logo volvían a lavar de novo e tendíana nun tendal que ordinariamente eran unha silveira ou eran arbustos pequenos donde a tendían a secar. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa. A agua do río era para regar os campos, os millos. E se a tiña eu, non lle daba a outro mentres que eu non acababa. Pero se non estaba na leire, xa me roubaban. En Ames, e hai 10 muiños no regueiro. Bueno, a agua é dos muiños hasta que termina o último muiño. Non se podía sacar agua do regueiro para os prados porque pertenecía aos muiños. Facíamos unhas canles cos sachos e despois a auga pois, iba pradeando xa conducida por nós. E esa agua casi sempre estaba prorrateada. Había un documento que se facía, que se distribuía as horas de agua que correspondía a cada veciño en proporción ás terras de prado e de labradío que tiña despois do xogo. E había un fiel. Non sabes que é un fiel? Pois mira, un fiel é unha pedra que está anibalada e ten dúas bocas. Estando anibalada, ven a auga tanto vai por un lado como polo outro. Ese é o que é un fiel. E despois, esa é auga, pois empezaba a se cadra, éramos moitos. E empezaba un, daquil iba para min, se cadra un día regaba un, pero tiña que regar de noite e de día. Motivo, ademais, de titular de rico o que era capaz de facelo, o que era capaz de que a agua de inverno dormira ao seu prado ou para a súa leira. Bueno, roubábase que se cadra íbase por ali, eu tamén xa tiña collido. Se cadra iba por uns pimientos ou algo, e andaba, pasaba por ali e se cadra botáballa para non volver. Era unha verdadeira competencia, escondíanse detrás das silveiras e todo o mundo tiña que ir a botar, a taparlle a outra, a botar para un. É o que pola mañán lle dormir a agua, o último que iba, claro, ás 3 da mañán, o que pola mañán aquel era o home máis... tiña prestigio de traballador na aldea. Doa, doa, e doa, doa. Ai, de amar, xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas. Doa, doa, e doa, doa. A xente, para curar certas enfermidades, iban chamaban os baños. Entonces, como aquí en Galicia, a Dios gracias, hai bastantes balnearios, atribuíanlles distintas curacións. Lembrome que a miña mãe iba sempre a caldelas de Tui porque dicía que eran boas para as vías respiratorias. Ela tiña bronquitis. Por exemplo, en Lugo, que houve termas romanas, e ainda siga habendo, pois aquel era ben para a reuma e para os osos. Pois sí, porque a persona que sobre todo estaban enfermas de reumatismo famoso, pois iba ás aguas. Aquelas aguas había que tomalas en ayunas, empezar por uns gramos e ir aumentando cada día uns gramiños. Despois iban tamén a Montariz e iban ao Incio, ao manantial do Incio. E aquilo era boa para as mulleres que tiñan problemas de regla ou problemas de embarazo ou así. Por exemplo, as do Carballiño dicían que eran moi boas pro fígado.
ou para a vesícula. Eu estuve en Málaga, disque, que era pequena, eu apenas me recordo. Estuve en Málaga, que ainda teño aquí as marcas todas, aquí isto. E o médico deu-me baños, e iba aos baños ao mar, tiña baños de mar. Pasábamoslo moi ben porque éramos rapazas e íbamos hasta a cruz ou hasta o coído a velas porque traían unhas túnicas e ao meterse no mar a túnicas subía e elas quedaban co traseiro ao aire. Pero ele era para que se lavara. Dicía, lávanse. E comen ben. O resto do ano come un caldufo, un caldiño tan pobre que enseñanlle ali un araquiño de touciño, pero ali, cando van aos baños ou as aguas, levan chicha, compran carne de tenreira, o polo, tal, comen ben, ben lucidos, coño, limpiños e ben lucidos, sacolles a barriga de malano e sacolles a porquería do corpo que non teña, algúns teñen costra. Entonces, os que iban á charca descansaban, comían e paseaban. Iso é vida e acabouse. Doa, doa,